bom partido, non foi unha boa noite para vos. No, a primeira mitade, sobre todo o segundo cuarto, nos últimos 5 minutos do segundo cuarto, que íbamos, entramos no minuto 15 un punto arriba, o parcial de 4-19, con unha moi mala defensa nosa, sobre todo os bloqueos directos, parte de culpa miña. O plantexamento defensivo dos directos non foi bo, arriscamos tal vez moito, permitimos moitas continuacións e canastas fáciles debaixo do aro, dos pivos de... abrimos moito campo ca nosa defensa, non? Un erro claro miño, meu, non? Que foi o que plantexei a defensa. Na mitade, no descanso, falamos diso e de que tiñamos que mellorar atrás porque estábamos permitindo moitas canastas fáciles, estaban xogando moi fácil, e melloramos, cambiamos a defensa dos directos, echamos máis o noso aro, eles no segundo tempo anotan 13-13, non? O que pase que nos, aparte deso, aparte da mala defensa, sobre todo nese tramo da segunda, do segundo cuarto, penso que o equipo xogou con moita ansiedade, non? En canto se veu debaixo no marcador, hubo un pouco de precipitación, de querer remontar enseguida, de querer non facer cada unha guerra pola súa conta, pero sí faltou xogo, faltou paciencia, non? E hubo un pouco de ansiedade, non? Como se fora máis importante gañar que xogar. Penso que estivemos pensando máis en hai que gañar que en hai que xogar, non? Entón, Rioxa, que é un equipo que ten xogadores moi expertos, e xoga largo, aproveitouse moi ben da ventaxa que colleu no segundo cuarto, nese impasse de defensivo noso, e xogaron moi ben co marcador a favor. Pensábamos que se collían marcador a favor, pasou o mesmo, Rioxa ganou 3 partidos fora, agora 4, en Lleida, cando colleron ventaxa no marcador, foi moi difícil, porque son un equipo moi difícil cando xogan con ventaxe, non? Logo, acerto. Diría 3 cousas, non? Logo o acerto, faltou nos acertos, sobre todo moitos tiros liberados, incluso algún debaixo do aro. Levamos 2 partidos con pouco acerto, pero bueno, nós temos un baloncesto, non? O nosso baloncesto é de risco, de buscar situacións chegando, unhas veces as aproveitamos e outras non. De todas maneiras, a defensa da primeira mitade, me boto a culpa, porque o plantexamento da defensa, sobre todo a defensa dos directos, non foi bo. Houve unha millora grande no segundo tempo, 13 puntos e 13 son 26 puntos encaixados, pero puídonos un pouco a precipitación por ir debaixo no marcador e o querer solucionar ao mellor en un minuto un partido, non? Faltounos un pouco de paciencia. E a propósito disto, quero dicir unha cousa. Non somos un equipo humilde, modesto, pero moi traballador. Entón, todo o que estamos a conseguir é en base ao esforzo. E levamos 3 semanas que estamos moi golpeados. Primeiro, o viaxe de Zac, que tivemos que xugar sin él en Araberri. Despois, a marcha de Dago Peña xunto ca lesión de Mikulis. Agora, a chegada de Justin. Estamos a entrenar 9, 10, a xente cambia fora de posición. Estamos nun momento da tempada difícil. Entón, eu leo a veces titulares na prensa como imposible, non se pode fallar ou cosas así. Claro que se pode fallar, non somos un equipo que facemos un bo baloncesto, por eso cada vez ven máis xente o Palacio, pero por favor, pido un pouco de paciencia, de calma. Estamos pasando moitos problemas, moitos atrancos. Se nos foi o noso mellor xogador cando mellor estábamos. Tivemos a lesión de Mikulis, Zach Monaghan vai ben, está enfermo, pasou unha semana fora. Agora tivemos que incorporar un xogador, Justin Johnson, 2 días que tamén nos parou. E o equipo sigue pelexando hasta o final. Oxe, entonces digo que, bueno, que non quero que o equipo teña ansiedade, non? Non quero que o equipo teña ansiedade. Pero hoxe hai 3 cousas. Primeiro, a nosa mala defensa nos últimos 5 minutos do segundo cuarto, é Romeu, no plantexamento, é Romeu. Segundo, a boa defensa, pero a precipitación querendo remontar demasiado rápido, e o vou facer de Rioxa, e despois a falta de acerto. Eu penso que eso é... Ese é o meu resumo do partido. Por lo demais, felicitar o meu equipo, porque que a estas alturas de tempada estemos con 14 victorias e 11 ou 12 derrotas, me parece que unha moi boa trayectoria, a ver si conseguimos seguir así. Sumen.